Pois saiban vostedes que a min chámame Lázaro de Tormes, fillo de Antona Pérez e Tomé González. Lembro agora algunhas das aventuras e desventuras que vivín cando era neno. Hai veces no que deixamos un perigo para meternos noutro peor. E iso pasoume a min. Cando deixei a un cego, fun pedirlle esmola a un crego, o que me preguntou se sabía axudar na misa. Eu contesteille que sí. E así foi como comecei a servir o meu novo amo. O crego tiña unha arca na que guardaba os pans da misa. Ai, aquela arca era o paraíso.